A empresa Valoriza e os concellos de Cambados, Vilanova e Meis continúan coa súa campaña de concienciación para ensinar aos máis pequenos a importancia da reciclaxe. A campaña chegou este martes ao Colexio de Corbillón en Cambados, onde todo o centro asistiu ás clases teóricas e prácticas. Dende logo está tendo moi boa acollida tanto por parte do equipo docente como por parte dos nenos. É moi importante para nós concienciar desde edades temperáns porque ten unha doble función. Por un lado, conciencia o propio neno nunha edade na que absorbe coñecementos e interiorizaos moi ben, e ao mesmo tempo estes nenos sirvenos de vector de entrada nos seus fogares, onde van a tratar de, aos seus pais e aos seus avós, inculcarlle o respeto polo medio ambiente e pola forma de facer ben as cousas que beneficioso para todos, non? A campaña xa comeza a dar resultados. O Concello xa nota a melloría nos composteiros. Estamos vendo xa un pequeno repunte na compostaxe. É certo que ainda non temos datos do resto, porque os datos da compostaxe sí que os podemos ter máis, ao ser con medios propios, os temos de forma máis habitual, e non temos aínda os de papel e os de envases. Pero os últimos datos que temos son moi favorables. E non é só pola concienciación, que é moi importante, que é tamén polo aumento de capacidade e de posta a disposición dos usuarios de capacidade de contedores. A campaña está tendo efecto e os nenos e nenas corren a voz polos concellos. Sí que hai moita concienciación, e ás veces cando vamos de un centro para outro, xa incluso nenos se comunicaron, non? Onde se encontra pois, nas actividades deportivas ou nos parques, que falan do asunto, que lles interesa, que aprenden como facelo e que pois, estamos, penso que logrando ese objetivo de concienciar. No caso de Cambados, só queda pendente o Colexio de Magariños. Posteriormente comezarase cos centros de secundaria. As actividades modificaránse para facelas máis atractivas e interesantes para os adolescentes.